Debido ao interese que mostran os lectores nos últimos tempos en temas educativos, o Faro quere incrementar estes contidos. Contaremos experiencias innovadoras e os docentes terán a súa propia voz. Teremos un espacio importante para pais e nais preocupadas pola educación dos seus fillos e tamén contidos sobre inclusión e diversidade. Nenos e nenas terán o seu propio escenario como protagonistas da noticia e tamén haberá un espacio importante para a lectura.